A boirense Ana Lojo xa ten o seu cuarto premio Pegasus. Nesta ocasión, a escritora recibiu o recoñecemento en Montefiore pola produción de obras literarias de alta calidade. A literatura da comarca está a traspasar fronteiras. A escritora de Cabo de Cruz, Ana Lojo, recibiu recentemente o seu cuarto premio Pegasus nunha nova categoría, despois de facerse co galardón nas categorías Internacional, Especial da Crítica e Libro de Ouro polos seus libros Poemario 5, Marea Morta e Estela de Cartas Alfa. Agora suma o Premio Especial de Artes Literarias pola produción de obras de alta calidade, sumando así 4 coroas das 5 posibles. Estou moi satisfeita, non contaba con el, porque xa o feito de que estuveran as 3 outras obras premiadas, pois bueno, pois para min xa era un orgullo, pero bueno, neste certame en Montefiore presentei estas 3 obras que tiña publicadas, e máis un poemario inédito. Entón o xurado deste certame de Premios Pegasus considerou que merecía o Premio Especial de Artes Literarias. Entón, bueno, pois alá fomos a recoller o premio. Era unha gala, bueno, especial como a todas, pero o sitio tamén era moi particular. Dentro desas obras que presentou estaba un poemario inédito co que concursou baixo o título 25. Continuidade de 5 que eu teño publicado, pero hai un poquinho máis de variedade, non é o mellor unha poesía tan intimista, de feito hai un poema que é sobre Galicia, hai un poquinho máis de variedade, non é tan sentimental, digamos, abrimos un poquinho máis para tocar temáticas tamén que a min o mellor pois me apetecía despois incluso traballar cos alumnos, e bueno, pois parece que tamén gustou. Nesta ocasión foi a proposta mellor valorada polo xurado no referente á súa produción literaria de alta calidade. Obras nas que mestura o castelán co galego e tamén algo de inglés, polo que Lojo destaca a importancia de dar visibilidade á lingua galega, que segue a conquistar máis alá das fronteiras. Xo considero un pouco a miña seña de identidade, de feito outras obras que estou escribindo teñen a mesma, digamos, a mesma dinámica, non? Está en castelán, porque así chega a un público, considero eu, que chega a un público máis amplo, pero tamén penso que é importante que estea o galego, porque é a miña lingua, e tamén hai cousas en inglés, tal como son filóloga, que o importante das linguas é comunicarse, non? Aínda que non se entendan ao 100%. E parece ser que funciona, porque de feito o xurado, tanto Estela de Cartas Alfa como Marea Morta, eles leen as obras na versión orixinal, entón leron a obra os apartados do galego, o sea, os fragmentos en galego. Con este novo Pegasus, Lojo acumula xa 4 galardóns en menos de ano e medio, algo que non imaginaba cando publicou o seu primeiro libro, Marea Morta. En total hai 5 no mundo, eu teño 4 deles, porque son en diferentes países os certames, e bueno, a verdade, non o pensaba nin con moito, xa que cando me deron o primeiro quedei moi contenta, do segundo, pois, moito máis, porque era todo o que conlevaba, non? Marea Morta, todo o que significaba, que é un libro ambientado nesta zona tamén, e despois, bueno, pois viñeron así estes 2 este ano, moi contenta, moi satisfeita. Agora xa ten entre mans novos proxectos, algún que xa está rematado. Teño un libriño íntegro en galego, que é unha novela curta, que quero presentar así algún certame daqui de Galicia, e despois teño outra, bueno, brevemente vou a publicar un conto, porque xa fai anos que o teño escrito e faltaban máis ilustracións, entón unha amiga miña, Alicia Merino, está facendo as ilustracións que están quedando super bonitas, e prontiño queremos publicalo. Teño outra novela rematada que siga dinámica, non é a segunda parte de Alma Salada, pero é unha historia pendente aí que, bueno, pois toca o xénero romántico erótico, penso que quedou moi bonita tamén. Está coa segunda parte de Estela de Cartas Beta, libro no que recolle parte das ensinanzas que aprendeu nunha viaxe laboral que realizou a Finlandia.